Chámome Daniela, son de Alacant, son investigadora en Historia Contemporánea. Eu non aprendi o galego porque fose útil, realmente, porque é unha lógica capitalista, quizáis, incluso imperialista, que nos leva a este mundo onde as linguas valen máis porque máis as fala ou porque valgan ou non para o comercio. Non? Aprendino porque o quixen, non sei, cheguei, e como quixen a xente de aquí, tiñe que querer o seu idioma. Eu son activista LGTBI, concretamente dunha asociación trans. A nosa loita específica ten cabida na loita xeral e que non imos parar hasta que consigamos. Tanto eu como o resto de persoas que compuñemos esa asociación pensamos que a loita polo galego debe estar presente na propia loita polos nosos dereitos, porque o idioma final é unha cuestión transversal. Non? A zona da que eu son, que é o sur, a Vega Baixa se chama, ali non queda nada de catalán, non? Xa non se fala en de fai uns 200 anos. Non hai unha maior promoción, os cartaces ou están bilingües ou están simplemente en castelán. Da zona da que eu me movo, igual se fora de outra parte, diría o contrario, pero extinguiuse totalmente. Aquí, os propios órganos e institucións que deberían promocionar o galego pois atentan contra él, que a propia Televisión de Galicia dixo que era un obstáculo para a selectividade do galego. Estou vendo aquí un pouco o proceso que se deu ali. Dá moita mágoa, pero a comparativa arroxa esa perspectiva. Non? Ao final, a defensa da lingua é algo que se pode chegar a contagiar. Non? É que se nos no noso día a día pois seguimos esa batalla, que é difícil, porque como xa vos dixen, é moi difícil, pois acabas estendendo a máis persoas. Non, non sei, ademais vaise creando tamén un influxo, o feito de que haxa xente de fora que o fale, eu creo que é interesante, porque consíguese que haxa xente de aquí que valore quizáis un pouco máis. Non, un idioma que saben, que teñen, que viviron, pero que quizáis non falan porque esta sociedade lles dixo que era menos, que non iban a chegar tan lonxe, que non era igual de útil.